tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, é casi evidente non pedir disculpas por esta afonía que non me permite tampouco falar no meu tono habitual con claridade. Os que me coñecedes sabedes que me gusta moi pouco falar, así que serei moi breve, sobre todo hoxe case que por prescripción médica. Bueno, agradecervos a todas e a todos a vosa presenza hoxe aquí, ademais un venres dunha tarde tan maravillosa, non vir pois a unha presentación da biblioteca, case que o mérito é moitísimo maior. Agradecer tamén a biblioteca que lle dé tamén cabida a esta presentación do libro de Carlos Callón. Para min é un placer enorme acompañar hoxe a Carlos. A mí, se me preguntades por unha palabra que o define, para min é referente, non? E é referente en moitos niveis, pero sobre todo en defensa da lingua e sempre con unha actitude a favor do idioma propio. Neste sentido, presidiu a Mesa por a Normalización Lingüística durante 12 anos, foi ademais un dos promotores e portavoces da plataforma Queremos Galego e foi tamén presidente do Comité de Estado da Axencia Europea de Linguas Minoradas. A parte de todo isto, ten un inmenso currículum, é profesor de secundaria e actualmente tamén profesor da Universidade de Santiago de Compostela, foi profesor de Xeografía e Historia no Instituto Español de Lisboa, foi profesor no Instituto Español de Lisboa e é doutor en estudos lingüísticos e literarios, ten moitas obras, moitos estudos históricos literarios, destacar algún deles, que temos ademais aquí sempre a disposición, como falar e escribir en galego con corrección e fluidez, galego calantes e galego falantes, ou como defender os teus dereitos lingüísticos. E ten tamén outros poemarios e ensaios, recibiu tamén, entre outros, o premio Vicente Risco e o Careón. Así que, sen máis, eu deixo vos xa con Carlos para que nos fale. Ademais, creo que trae anécdotas alrededor de Berín que están recollidas neste libro. Será un placer escoitarte. Que agradeço. Ben, voume pôr de pé, espero que non haxa problema, porque máis xente que vos sentastes atrás, non? Coitadas, van dicir para que viñemos. Non moi agradecido, que efectivamente, non, pero é que gosto de ver as caras da xente, pero en realidade se me sento tamén vos ia ver, era por ter unha excusa. En fin, moi agradecido a todas e a todos por estar aquí neste acto de conversa alrededor deste libro, e obrigado tamén polas palabras de presentación, as autoridades das letras e tamén a xente nova que para mí fai moita ilusión, que é o alumnado do Taboada de Chivite que están aquí, en fin, todas e todos nós. Eu fui a un colexio de monxas e ainda que depois tive unha crise na adolescencia e vin isto non me acaba de cadrar, cada persoa que dé a súa resposta é lexítimo, mas lembrome que, claro, que na misa falaban dos discípulos de Emaús. E unha vez preguntaralle a profesora de religión quen era ese Emaús, non? E non sei se vos lembrades da historia, en realidade son uns discípulos que están paseando, non, están xa morto Cristo, neses días de Cristo resucitado, están no lugar de Emaús e encontranse cun señor e acaban vendo que ese señor que nun comezo non recoñecían, pois que era Cristo, non? Que o distinguen pola forma de partir o pan, que é unha cousa así moi... A historia é bonita, non? Que o distinguen pola forma de partir o pan. E a partir de aí dice que cando se xuntan varios crentes, non? Pois que aí estará Cristo. Pois se me permitides trasladar isto para a metáfora da lingua, non? Que aí onde se xuntan todos os corazóns que latexan en defensa da diversidade da lingua, da diversidade das diversas de linguas que existen no planeta, en defensa da nosa lingua propia, pois tamén está aí esa mensaxe que ven de moi lonxe, justamente para reivindicar que o ser humano é diverso. Que, de feito, nese sentido, a defensa da causa galega non entróncase cun elemento fundamental, dunha loita fundamental para o planeta nestes momentos, que é a loita pola diversidade do ser humano en todos os seus sentidos. Diversidade de linguas, de culturas, de sensibilidades, de afectos, a diversidade. O ser humano sempre foi diverso. E hai que, por moito que algunhas persoas, algúns grupos de poder, con moito poder económico, con moito poder institucional e tamén poder militar, que eran un ser humano monolítico, esa non é a realidade, non? A realidade é que, en fin, que temos esa pluralidade. E que é importante levantar a voz.
levantar a pos, esta mañá falábamos no instituto, non? Pois como fai Bad Bunny defendendo o castelán, non? Pois que en realidade a situación de Puerto Rico servenos perfectamente de espello para a nosa. Do mesmo xeito que Bad Bunny, sabedes, o da Super Bowl e todo isto, non? El, pois que se mantén utilizando o castelán no mesmo momento no cal, efectivamente, o presidente dos Estados Unidos pois lanza estas mensaxes dicindo que quen fala en castelán non se entende, ou no mesmo momento en que, por exemplo, están detendo a persoas porque falan castelán na rúa nos Estados Unidos. Non, a situación de Puerto Rico e da Galiza é un espello, só que ali, onde ali é o español como lingua secundaria fronte ao inglés, aquí, pois, en fin, xa sabemos como é a nosa situación. Eu penso que tamén habría que preguntarlle a estes grupos que están contra a diversidade de linguas que existen, non como tantos hai, estes de, non, que cada vez que hai un mínimo movimento ao galego que o chaman imposición, non? Preguntarlle, por exemplo, a un señor que foi presidente da Xunta de Galicia, que en estes momentos é dirixente da oposición no Estado español, ou preguntarlle a Abascal que pasa ca súa boca que non se move para defender o castelán nos Estados Unidos. Onde están? Eles que tanto se moven cada vez, non? Que hai un mínimo calquera cousiña que facemos a favor do galego, non? Que din que é unha imposición, simplemente se queremos que se estreen máis películas en galego, se queremos que haxa unha programación infantil e juvenil en galego, se queremos que non se proíba en galego, chámano imposición. Onde están para defender o castelán fronte a Trump? Onde están cando están dicindo todas estas barbaridades que se están dicindo, non? É moi fácil ser forte cos débiles e débil cos fortes. En fin, neste libriño, digo de libriño con con afecto, o confinamento serviume, non? Xa levaba tempo aí con moitas cousas avanzadas, mas durante o confinamento, pois ao final sí que me deu para darlle así un pulo. Claro, cando me din por que acaba o libro en 1986, porque nos desconfinaron. Non, porque tamén quería que fose un libro así manexável. O libro, en realidade, non sei se algunhas persoas seguro que xa lle botastes un ollo, o libro comeza cunha pequena introdución, 30-40 páxinas, e despois o que fai é ir organizando de forma cronolóxica do máis antigo ao máis recente casos de vulneración dos nosos dereitos lingüísticos. E sempre no libro, sempre falo de casos concretos de no que sexa visível que haxa unha discriminación lingüística. Xa digo na introdución que hai algúns casos nos cales pois, non temos 100% seguro. Por exemplo, cando a Curros pois hai todo ese xuízo, ese queiman libros, e queren que entre en prisión pola súa obra poética en galego, se estivese en castelán tería a mesma repercusión? Non podemos responder con certeza, non está no libro. No libro só están cando hai certeza, cando é un caso concreto, no que hai unha referencia concreta á lingua galega. E con documentación, porque en realidade sabemos que o problema veu de antes. Non, eu começo en 1480, mas claro, cando os arcebispos de Santiago de Compostela, século III e século XIV, cando son galegos, teñen a documentación en galego, e cando ven alguén de Castela pasa a mandar que toda a documentación xa en castelán, vos pensades que iso foi tranquilo? Que iso foi así un proceso? Non. O problema é que sobre iso non temos restos deses debates mínimos. Entón, começo en 1480. En 1480, entón, aí explico pois neste caso me dedico un pouco máis de páxinas, 3 páxinas e media, non? Como ordenan que os escribáns, para ser escribán, tes que usar o castelán a partir dese ano. Que quere dicir? Obviamente a xente non sabía escribir en castelán neses momentos. Quere dicir que a xente que conforme vayan sentíndose incapacitados para continuar no seu labor ou morran, os seguintes que os vayan sustituir xa teñen que examinarse en Castela con formularios en castelán
e todo, a partir deses momentos, van ter que facelo en castelán. E así vou, pois iso, contando algúns episodios, pois dedicolle máis, outros resumos en menos páxinas, algúns teñen mesmo santiños, teñen así fotiños, o cal quere dicir tamén que é un libro que se pode ler de seguido ou non. Tamén se pode curiosear. Na presentación en Carballo había unha parilla que dicía que o levaban á praia. Imaginade a situación. Leva os manguitos, leva a cadeira de praia, leva o parasol e leva o libro negro da lingua galega. Debía estar a praia moi próxima. Dicían que o que facían era e que entón tiñan tema de conversa, co que lle saíse aquí, por exemplo, queixas polo uso mesmo humorístico do galego no Xornal El Progreso, no ano 48. Entón, iso que se pode ler dunha forma non seguida. E ás veces hai episodios que resumo así moi brevemente, outros menos, depende tamén do nivel de coñecemento social que haxa deles, e ás veces hai algúns, por exemplo, que conseguín, porque para mí o meu esforzo tamén era poder comunicar, que conseguín resumilos en máis ou menos poucas páxinas, mas que puderon levar meses. Por exemplo, antes comentaba de 1480, a normativa máis antiga para tentar borrar o galego do uso escrito. Esa normativa, conforme foron falecendo os escribáns, en poucos, unha década, dúas, o galego borrouse da escrita. Pasou de ser lingua normal para todo, excepto para determinados usos litúrxicos que se mantiña o latín, mas pasou de ser lingua normal a desaparecer. Até o punto de que a xente, xa iso nun período de 20 anos, a xente pensou que o galego nunca se escribira, ou que non era o habitual. E iso levou a un dos episodios máis curiosos. A comezos do século XVI, dúas familias nobres litigan. Unha das familias nobres di que unhas terras son deles, e a outra di que non, que cousa máis inesperada, non? Litigar por unhas terras. Uns presentan como proba de que as terras son súas un testamento. Ese testamento está escrito en castelán. Os outros din, mirade, non só sodes xente estafadora, senón que sodes xente nova, entón non vos lembrades que hai uns anos eses documentos estarían en galego e non en castelán. Este documento, por iso, é falso. É fascinante como comezan a chamar testemunhas a ese persoas que xa son ansiás neses momentos, mas que se lembran de serviran a señora esta, dona Maior de Soutomayor, e dicían que esta muller miraba moito para Portugal, era do sur de Pontevedra, miraba moito para Portugal, como miraba normalmente a nobreza galega, e que non falaba máis que galego. De feito, din, non hablaba sino, tal como lle transcriben a fala destes serventes, non hablaba sino gallego cerrado. Tamén é moi interesante. Cantas veces coitamos o de gallego cerrado como un insulto, non como é un paleto. Ai, ese gallego cerrado. Ainda agora estaba tomando algo, estaba non sei que programa de televisión burlándose de novo do acento galego. E algo en galego, manda carallo. Non, que tamén é curioso, como se permite ese programa gravárono, fan esa burla e non pasa nada. É unha inxuria nestes momentos totalmente aínda legitimada. Non pasa nada, aínda lles vai molestar, non. E a primeira vez que se emprega gallego cerrado non é nese sentido, senón que é para referirse a unha nobre, a unha dirixente do reino, a unha muller rica. Isto é moi interesante, como vai ser co tempo, como se vai modificando e colocando noutros espazos, noutros ángulos. E din tamén, pregúntanlle polo notario que escribiu, e responden, a xente que coñeceu o notario, Afonso do Porto, vanlle cambiando o nome tamén, Alonso, Afonso, segundo as liñas castelanizan e o niño castelanizan, Afonso do Porto non hablaba e escribía sino en gallego, que era lo esperable porque ele era natural de Vigo.
Como mudou o conto? En realidade, o libro podía ser iso, desde como pode ser que un señor se dea por feito que tiña que falar e escribir en galego porque era de Vigo, a situación que temos na actualidade, non? Onde, efectivamente, xente de Vigo pode pasar días sen escoitar galego. Que aconteceu? Pois todo o que está nestas páxinas. É tal a forza probatoria de que o lógico era que falasen en galego, que escribisen en galego, e que iso tiña que ser en galego, que gañan o xuízo os que din que ese é un testamento falso. Mas é curioso, porque esta perda da memoria tan rápida, en realidade, nós continuamos, non? Esa perda da memoria é continua. Unha perda da memoria que cando, aínda no século XVIII, o padre Sarmiento, pois, efectivamente, el educarase, escoitara falar en galego, mas despois el, na escrita, era latín ou castelán, exclusivamente. E el vaise xa sendo moi mosiño, vaise para Madrid, non, para entrar como noviso, máis tarde como freire. Búrlanse del polo seu acento, polo seu sotaque galego, porque non é capaz de pronunciar determinadas palabras do castelán. El pensa que a súa lingua non serve para nada. Até que un día, e vai o ano que ven, vai facer os 300 anos, e destes días que non son grandes titulares, non foi unha cousa fastuosa. El era un home, un mosiño, que adoraba os libros. Entón dinlle, xa que tanto ben che fan os libros, vai nos ti ordenar a biblioteca de Toledo. E alá vai el. E sen tempo para ordenar a biblioteca de Toledo, porque é un traballo incansável, está collendo un libro, collendo outro, é un traballo, imaginade como tiña que estar iso, non había antihistamínicos na época, a poeira que tiña que ter iso, tal, todo aí zapateado. Entón, el sen tempo, e de repente colle, ve que hai un libro que ten unha encadernación especial, case litúrxica, que pesa máis do esperável. E el di, que haberá aquí dentro? Abre o libro, as cantigas de Santa María da súa Majestade Afonso o Sabio. E el, de repente, está escrito na lingua pola que se burlaban de min. Está escrito na lingua de miña nai. Está escrito na lingua de meu pai. El lamentou toda a vida que case non tivo tempo de ver de soster esas cantigas. Mas ese momento mudou a historia. Mudou a historia. Porque el a partir de aí decatouse de que había algo que faltaba, que había algo que non lle contaran. El, en canto puido, veu aquí ao país para ver algúns documentos, e el dixo, é que é incrível, antes a documentación estaba en galego. Que pasou, di el, que pasou? Para que sen que houvese ningún tipo de asemblea, que onde os galegos decidisen que se deixase de escribir en galego, pois que se deixase de escribir. Que pasou para que ser dunha lingua de reis, unha lingua de uso normal, de repente eu vexa, di o padre Sarmiento, que golpean os nenos na escola cada vez que se lle escapa unha palabra en galego. Non é? Mudou a historia o padre Sarmiento. Lamentablemente, el, nos escritos, el sí que escribía tentando facer un programa de restauración da lingua galega, como un plan de normalización da época, por chamarlo de alguna forma, non? Só que sabía que non podía publicar nada diso. Escribe millares de versos en galego, sabe tamén que non pode publicalo. Escribe cartas, alía quen pode, para dicirlle que atendan, que deberían publicar as cantigas de Santa María, que deberían publicar que hai máis textos medievais, que hai poetas medievais en galego que aínda están perdidos debaixo dos arquivos, debaixo da poeira dos arquivos, que os hai, porque el ten a prova de que se hai deste señor que tivo que escribir tamén en galego, que hai este verso. Acertou en todo, acertou en todo, pero a verdade é que nese sentido tiña unha capacidade para conectar datos, porque os cancioneiros medievais que coñecemos de cantigas de amigo, de amor, carne e maldizer, estaban perdidos, aínda demoraron en recuperarse. El dixo, iso ten que habelo, e hai indicios de que iso ten que habelo. Escribía cartas. Sabedes que pasou coa maioría das cartas que enviou o padre Sarmiento? Algo pior aínda. Algo pior aínda. É que era moi contundente.
Non hai, é que non hai ninguén na Península Ibérica tan contundente, tan académico a hora de criticar a expansión, o que significa a expansión do castelán, a obriga do castelán en toda a uniformización dos Borbóns, como Padre Sarmiento. Porque a partir de argumentos aí académicos cunha contundencia, o problema é que non podía publicalo. Pois ainda fan algo pior coas cartas del. Uns anos depois del morrer, un freire galego que quería investigar o Padre Sarmiento vai ao mosteiro e ao convento en Madrid e pide ver as cartas do Padre Sarmiento. Onde estaban? Que facían cas cartas? Exacto. Non había... Era o papel higiénico. Millares de cartas do Padre Sarmiento acabaron como papel higiénico. Que xa di moito, non? Xa dun dos principais intelectuais da península neses momentos, non? Entón, canto perdemos tamén. Eu quero subliñar tamén, efectivamente, esa contundencia dos argumentos, esa contundencia tamén para dicir que se deixase de golpear os meniños por falar en galego. Digo agora os meniños porque as meniñas tiñan a paradoxal fortuna de que non recibían golpes na escola, mas é paradoxal porque, claro, non podían acceder á escola. O documento máis antigo que conservamos de toda a Península Ibérica que explica como golpear os nenos por falaren unha lingua na escola é daqui. É do Reino Galego. Ano 1543. Eu, como tamén sei que hai xente que diga estás inventando non sei que, a reproducción fotográfica do ano 1543, moito antes que en Cataluña, onde non haberá cousas semellantes até o século XVIII, que nos territorios de fala vasca. A reproducción fotográfica, despois non tiñan letra, a ver, despois poño tamén a transcripción, non? A miña letra é peor, a verdade é que non podo falar. Pois se queredes dedicatoria, poño... As miñas dedicatorias teñen unha parte bonita, que ainda que sexa breve, como a miña letra non se entende, despois na casa pasades uns minutos descifrando. Cousa máis bonita de todo. Ah, que sí. Baixo este regulamento, por collermos aí con humor, ano 1543, di, los jóvenes deste reino, chamaban no reino, agora nos libros de texto, de segundo da ESO, de terceiro, non poñen que somos un reino, mas na documentación da época, mesmo para castigarnos, chaman o reino. Hai outra norma no século XIX que din que non se pode usar nas escolas de Santiago a lengua del país. Eu cando lín dixen, chaman nos país. É un pouco como na vida de Brian, non? Cando meten a Brian na prisión e dille un, ai, que ben te trataron, como ben te trataron, se me acaba de cuspir, e dille, que envexa, que me dera a min que me cuspisen, non? Pois chamaban nos país e chamaban no reino. O mau é que era para arruinarnos máis. Los jóvenes deste reino son sumamente bozales. Eu tiven que buscar o que era bozal, porque bozal en principio que soa a voceira dos animais. Nesta época, de feito, cando presentei este libro no Brasil, a rapazada das universidades de humanidades sabían o que era bozal, porque estudaban a historia da escravitude. Bozal é o escravo que aínda non fala a lingua do amo na idade moderna. Los jóvenes deste reino son sumamente bozales e, por tanto, debe exhortarse a que hablen en idioma castellano. E non lo haciendo, vai dicindo as cousas, pérdida de puntos. A pérdida de puntos foi recorrente aínda tamén durante o franquismo. Era se falabas galego, menos puntos en varias materias, en modais xa podían estar a deber, non? Pérdida de puntos. E palmas, que palmas non era que aplaudisen. Palma era golpes ou coa man ou coa palmeta, un instrumento de madeira, non? De feito, se buscades a imaxe dun mestre na idade moderna, sempre vai estar ou cunha vara ou cunha palmeta. Estar de rodillas, e se non, se procederá a lo máis conducente, o que for necesario. O de estar de xeonllos é o castigo que eu registrei en máis ocasións, ao longo dos séculos. E isto, o último exemplo que eu registrei de castigo no ano 1977, de estar de xeonllos, que registrei, non sei se houve máis, mas que teña un testemunho. Neste último foi un rapaz que se escapou unha palabra en galego, a palabra chan, en vez de suelo.
e dixolle a profesora en Teo, perto de Santiago, e dixolle a profesora, profesora, pero de rodillas poñome no chan. Que, claro, a rapazada pensaba que rebelde el, en realidade a rebeldía máis linda, non? Porque aí no fondo era como, mire, que é curioso, porque esta palabra en moita xente nova, mesmo que fala galego, foi sustituída nas xeracións máis novas. Isto tamén dá para pensar, porque ás veces os castigos eran por falar galego, mas ás veces os castigos eran porque se escapaba unha palabra. Unha muller contoume o desacougo que sentiu cando ela ia á escola daba a súa tía, era a mestra, unha tía que quería, e viu como ordenou a un compañeiriño de aulas que borrase unha palabra do enserado porque esa palabra estaba en galego, coa lingua, que ordenou que borrase coa lingua. Claro que non, claro, de estar de xeonllos e ao longo dos séculos, e reparade nisto, desde cando menos, que teñamos documentado desde 1543 até cando menos 1977, sempre houbo en algunha escola do país algún meniño, e máis tarde algunha meniña de xeonllos polo feito de falar a nosa lingua. Como non vai deixar isto feridas? Se en realidade iso pensamos un momento, este libro pode parecer grosso, mas se cada unha das vosas familias pudese escribir, non, un libro contando as xeracións todo o que lle aconteceron, ás veces de forma directa, mas ás veces de forma indirecta, porque era como, ai, e non sabes hablar bien, ai, e sempre en gallego, ai, non é, outras veces máis violento, hábleme cristiano, todas estas cousas, non? Estar de xeonllos, a propósito, ás veces era no chan, ás veces era en riba de fabas, de grans de millo, e outras veces outros rexistros que temos son de, en fin, da violencia física. Nos seminarios foi terrível, nos seminarios foi, que en realidade é unha historia do horror, non? De como conta xente, de como as malleiras que chegaron a recibir en algunhas ocasións polo feito de falar en galego, rapaces pequeniños que estaban, que non podían ir dormir porque os colleran falando en galego. Isaac Alonso Estravís, o maior lexicógrafo do galego, cando se meteu Freire, rapaciño, en Oseira mandaban pasar, era unha moeda, era como se fose unha moeda dun céntimo. Esa moeda dun céntimo era a moeda do castigo. A última persoa, ou do día, ou da semana, isto depende, neste caso era do día, a última persoa do día que tivese a moeda non podía ir dormir, tiña que ficar de xeonllos e cos brazos en cruz. A última persoa do día, porque era, se eu falaba galego, tiña que conseguir que outra persoa falase en galego para poder pasarlle a moeda. O que moitos testemunhos contan que nesas situacións, porque isto repetiuse, que beliscaban, porque en canto beliscabas saía a palabra da alma, non? Entón, claro, conta Alonso Estravís de que ás veces que se puñan de xeonllos cos brazos en cruz, e que tentaban, ás veces con libros, outras veces sen libros nos brazos, e que ás veces tentaban, dixelle, ai, mire, que teño mocos, non sei que, non podo soarme para así, e que a resposta ás veces que lle deixaban, outras veces era, esas velas os sientan moi bien. É terrible. Como non vai deixar iso feridas? O mesmo Alonso Estravís, que se confesaba, este outro momento estelar do galego, confesábase porque falaba en galego. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Cuando te padre que non te confiesas, nese caso, pois sería unha semana, non? Que pecados? Pois mire, tuve 3 pensamientos impuros e hablé 4 veces en gallego en esta semana. Até que veu un cura de León, e Ave María Purísima, sin pecado concebida, que pecados cometiste? Entón, pois mire, esta semana tuve 7 pensamientos impuros e hablé en gallego 2 veces. E o padre de León dixo, desde cuando hablar en gallego é un pecado? Non sabemos o nome dese sacerdote, mas teñamos que porlle un monumento en cada praza, porque en realidade el ese día, despois de confesarse, dixo, entón, se non é un pecado, que me estaban contando, non? E a partir de aí acabou sendo o maior lexicógrafo do galego.
algo lle debemos a ese sacerdote, non? En fin, unha violencia que, como podemos ver, é ao longo dos séculos, mas é certo que se agudizou durante a ditadura franquista. Mas o franquismo non inventa nada. O franquismo non ten que converter o galego en ilegal porque o galego xa non era oficial. É verdade, cando chega o franquismo é un momento de esperanza, un momento no cal o estatuto que se refrendara, que se votara, pois que podía dar lugar a unha nova situación. Pensemos que isto non o temos moitas veces presente. Cando o golpe se produce, o golpe de Estado no 36, nas rúas galegas hai moitos cartases en galego, porque son os da campaña do estatuto, e pintadas en galego. Había un ambiente social, había esperanza, mas nunca chegou a concretarse. Mas o franquismo que fai é, desde a coerción e desde a imposición tamén militar, desde un novo grau de violencia, pois continuar cunhas políticas que xa viñan lamentablemente de moito antes. E aí, claro, efectivamente temos que falar dos asasinatos, das torturas, das queimas de libros, mas tamén temos que falar da xente que, como lóstregos na noite, en momentos terríveis mantiveron a esperanza. Temos que falar tamén do padre Carro, por exemplo, que sabendo que ian destruir todos os materiais da imprenta Nós na Rúa do Vilar, do mesmo xeito que asasinaran o director desa editora, que era tamén o alcalde democrático de Santiago de Compostela, Ángel Casal, o que fai ese padre é, coa súa sotana como salvoconduto, entra na imprenta Nós, salva o que pode, sabe que todo o que hai do estatuto, todo o que é político non pode salvalo, que iso que o van destruir, mas colle outras publicacións que estaban ali, mesmo algunhas que xa estaban impresas, como a traducción do Códice Calistino ao galego, estaban as follas impresas e faltaba colalas. El foi collendo todas as que podía e foinas levando a outra imprenta na Rúa da Raíña para mantelas gardadas, non? E toda esa xente que seguiu escribindo, que seguiu defendendo, sempre que había unha posibilidade, pois que tentaban aproveitala para espallar a nosa lingua, a nosa cultura. Por exemplo, a maior mobilización en defensa do galego neses anos foi a partir do Concilio Vaticano II, cando se decide que as misas teñen que deixar de darse en latín e que teñen que darse na lingua que fala a xente. Aí a Igrexa Española decide que se van poder dar en español, en catalán e en vasco durante o franquismo. Falta algo, non? E aí hai unha mobilización social que a mí mesmo teño que reconocer que me sorprendeu moito de que non, por exemplo, que houve unha manifestación no ano 1965 en defensa do galego na Praza do Obradoiro, e vos diredes como pode ser, temos fotos, e vos diredes como pode ser unha manifestación no ano 65 en defensa do galego, teríamos que ter fotos de como corrían diante dos policías. Que fixeron? Non eran manifestantes, dixeron que eran peregrinos e peregrinas. Entón, peregrinos e peregrinas coa bandeira prohibida, coa bandeira galega, cantando cancións en galego e pedindo ao arcebispo que autorizase o galego, non que fixase todo o posible. Temos esas imaxes dese día. Millares de instancias, telegramas que chegaban desde centros galegos, desde diferentes lugares do mundo, tanto ao arcebispo de Santiago como ao Vaticano. Até o punto esa campaña chegou a ser tan intensa que deronlle, en fin, na Voz de Galicia, deronlle un premio a un artigo en castelán que defendía a introducción do galego na Igrexa. Un artigo en castelán que defendía e saiu a partir de aí pois tamén máis artigos de opinión. Manuel Fraga Iribarne chamou para dicir como continuasen facendo iso, ian pechar o xornal. E puxeronlle unha multa ao director que é o equivalente que podías ou comprar ou pagar a entrada dun piso ou pagar esa multa por publicar textos a favor do galego na Igrexa. Iso está documentadísimo. E tamén temos que dicir que un día como a hoxe, do ano 1965, houve xente de Verín que recibiu unha resposta a unha petición que fixeran ao diario La Región para que publicase un texto en defensa do galego na Igrexa. E aí no libro estaba a foto da resposta, non, do director da Región neses momentos, dicindo que non se poden publicar textos a favor do galego na Igrexa porque non están permitidos por orde gobernativa por presión da Igrexa, non? En fin, aí esa
subxunción. Conséguese ao final que se autorice. Mais, aínda que se consegue que se autorice, na práctica, en fin, conséguese que se autorice porque o responsável no Vaticano disto muda, pasa a ser un señor suízo, xa por iso da Radio Galega, confundindo suízo e xuízo, non? Cando digo, houve un suízo que, un suízo que, pois, será un xuízo. Pois, cando un señor suízo pasou a ser responsable disto, abriu a carpeta, viu que lle chegaban as cousas a favor do galego na igrexa, e na carpeta encontrouse cunha carta do Ministerio de Exteriores franquista dicindo que non se podía autorizar o galego porque senón Galicia podría dejar de ser la hija fiel de España. Como pode ser que estas cousas non nos las contasen? Como pode ser que tendo a importancia social que tiveron e tendo os documentos que temos, non? Iso xa dá para pensar. En fin, toda esta historia de violencia é esta dobre negación, porque por un lado negaronnos a nosa lingua e por outro lado negan a posibilidade de que relatemos isto, de que se conte as dificultades que existen sensoriais para poder chegar con esta mensaxe cando estamos falando de algo fundamental para a cohesión social, para o futuro como país e tamén para a diversidade do planeta. Mas quen máis quen menos seguro que ou vivistes ou escoitastes historias deste teor, non? Deste calibre. Eu mesmo, cando era neno, lembro unha vez que estaba indo con miña nai e que me explicaba do pouquiño que foi á escola. Eu daquela non tiña consciencia lingüística ninguna, a miña nai tampouco, e contábamos con toda a naturalidade. E dixeme, foi unha escola aquí, e unha vez deronme carreja porque falei na man, porque falei en gallego, non? E contábamos con naturalidade. Normalmente a xente conta como non é para tanto, non? Mas se non é para tanto, como se explica a situación que estamos a vivir? Se a xente que conta, encerrarme no armario toda unha mañá por falar en galego, no armario da escola, mas non é para tanto. Se non é para tanto, por que deixaches de utilizar determinadas palabras que ti escoitaches toda a vida para pasar a utilizar palabras como castelán? Se a min ataron a unha cadeira toda a mañá, hai unha señora que ainda está viva, en Vigo, no Berbés, que o conta, que a ataron a unha cadeira por falar en galego, e que lle acontecía a máis meniñas. E ela di, de feito di, non é para tanto, que eu era moi rebelde, sabía que non se podía, e eu falaba. Se non é para tanto, por que non transmitiches despois a lingua? Non, os efectos son os que describen realmente a dimensión do problema, non como falamos do problema, senón como as consecuencias reais que ten. Fronte a iso, que facemos? Que facemos nós, as mulleres e os homes de Emaús, lingua galega? É importante que manteñamos a loita. É verdade que en moitos sentidos, en demasiados sentidos, queren dar a sensación, non, a veces dan medo abrir o xornal, queren dar a sensación de que todo está perdido, de que o mundo xa vai a esta crueldade, a esta idea de que só importa o lucro, de que só importa as máquinas, de que o resto temos que traballar as presas e a un salario mínimo, mas sen ningún tipo de esperanza posible, de que quen queira ou quen teña o poder pode facer o que queira e listo, sen ningún tipo de proceso democrático. É verdade que queren estender esa mensaxe de medo, e é verdade que as sombras se espallan polo mundo, mas ollo, a historia das sorpresas. A historia sempre dá sorpresas. Non sabemos por aquel lado, mas a historia sempre sorprende, non? Cando Lenin escribía a finais de 1916, estou traballando para a revolución, mas a revolución non abrirán os meus ollos, uns mesiños máis tarde, pasou o que pasou. E así, unha vez e outra e outra. É fundamental que sen nos autoenganarmos, sen pensarmos que as cousas van sair ben porque sí, mas é fundamental tamén saber que a historia que a escribimos nós, que non é certo que haxa oráculos que digan o que vai acontecer xa no futuro. A historia depende do que fagamos nós. Moitas veces, cando vemos o filme Regreso ao futuro, este filme que ten tanto éxito, non sei se o vistes vos, si outro non, está moi ben, a verdade. É un filme que sempre o resto vistes, Regreso ao futuro, non? Por menos a primeira parte, que sempre xa ese título que ten, esa posibilidade, todo o mundo pensamos,
Se tivese unha máquina do tempo e pudese corrixir algo do pasado, que corrixiría? Todo iso é humano, todo ser humano o pensamos, non de que pasaría. O que non nos decatamos moitas veces é que esa máquina do tempo xa existe. Porque en realidad o que fagamos agora no presente vai modificar o futuro. Non, é certo, non, en ese sentido a historia continuamos escribindo. É fundamental que a causa galega estea presente no noso día a día, no noso traballo, na nosa enerxía, non? Porque cada vez que defendemos o galego é como se, por exemplo, fósemos até o 1543, vésemos esas meniños e meniñas que foron castigados xa desde eses momentos e os abrazásemos e lle dixésemos está moi ben a lingua que falades. É como se fósemos até na máquina do tempo, até o século XVIII, e fósemos xunto ao Padre Sarmiento cando recibiu eses insultos e dixirlle ti continúa falando teu con dignidade, cabeza alta, que xa verás todo o que vas descubrir, non? É como se tivésemos unha máquina do tempo e pudésemos ir até, en fin, os momentos terríveis da ditadura e pudésemos abrazar, acariñar, agarimar todas esas persoas. É como se tivésemos unha máquina do tempo, pudésemos ir xunto a aquel mozo Isaac Alonso Estravís que estaba de xeonllos cos brazos en cruz e tamén levantalo e dicirlle vaite deitar, meniño. É como se tivésemos unha máquina do tempo e permitídeme que o diga, pudésemos ir até Ribeira non hai tantas décadas atrás e parásemos a regra na que bateron na man de miña nai. Avante toda. Ben, agora hai preguntas por de atrás. Non, é brincadeira. Quen teña algunha pregunta ou crítica, comentario, testemunho, tamén. Onde estiveches ti? Onde era o teu seminario? En Ourense. Sí. Bueno, non fai moito, xa. Non sei se pasaremos o micro para que se escoite. Non. De acordo, pero digo, se cadra con este, sí ou non? Non, de acordo. Sí, é moi boa esa, mas o peor porque a Igrexa coa lingua e co país pegou de pensamento, palabra, obra e omisión. Pegou en todas. Eu, por exemplo, son de Ribeira, non sei se estivestes ali, sabedes que o urbanismo é como é, mas temos praias bonitas. Na parroquia de Aguiño
o sacerdote desde que se creou a parroquia usando o galego, con dificultades, ás veces con prohibicións, mas el sempre usando o galego. E conseguiu aparte ter unha comunidade aí, non? E a xente xa casaba en galego normalmente, aprenderon as cancións en galego, era o que estaban habituados, e cando faleceu don Francisco, o arcebispado mandou todos os curas que foi mandando para ali, ningún respetaba iso. E a xente pediu, mira, que queremos que se manteña. De feito, el, por exemplo, tiña o sagrario con forma de puxera un dolmen, alá foi o dolmen, alá foi, todo, unha falta de respeto tremenda para... E a xente pedindo, e a xente dicindo que nós non estamos habituados á misa en castelán, e nós coñecemos a misa en castelán, e digo en castelán, nós coñecemos as cancións en galego. Non lles importou nada, nin referendo, nin nada, nin a xente pedindo, en fin. Aquí en Verín misabas en castelán, en cambio, por exemplo, en Vilar de Vós misabas en galego, no mismo espacio temporal. E eu se descubrino despois, cando cheguei á universidade, falando con compañeiros que eran de Verín, e os que íbamos a misa en Verín ou nas aldeas do concello, e os que viñan de Vilar de Vós. Eles traían a misa en galego. En todo Vilar de Vós misabas en galego. Claro. Porque os mandaban aquí para castigalos. Caramba, non será fundador do Palmar. Sí. Que a ver, nesta zona, ademais, que estaba mirando, non lembro o ano exacto, mas no libro está de... Aquí tamén falo das multas económicas, que tamén había multas económicas en varias escolas e seminarios por falar en galego, mais en Ourense tamén por participar na romaxe de crentes galegos, que non é excomungar, mas expulsaron a divinis a varios sacerdotes, de forma que non podían dar misa na zona que corresponde na diocese de Ourense, por participar na romaxe de crentes galegos. Pero, bueno, tampouco é unha cousa que hai que ir moi atrás. Eu teño 37 anos e eu tuve 3 casos que son absolutamente demenciais, non? É unha universidade, a primeira vez que fun a expoñer un traballo en galego, dixo a profesora: que hace usted nunha universidade pública galega? Digo, expoñer un traballo en gallego. Digo, sí, un idioma propio da universidade. E se hai un tribunal de fuera, que opinaría usted? Eso. Vou se correr a voz entre os profesores que veu de matemáticas. E díceme, mire, me han dicho que usted hace los exámenes en gallego. Non los hará en ese gallego de portugués. Dixenlle, non. Dixenlle, o examen de matemáticas normalmente fago con números. É dicir, imagínate, eu teño 37 anos, Isto foi fai 12, 13 anos na universidade. Sí. Non, é a día doxe que o problema é que xa temos naturalizada a exclusión, non, de que as leis din unha cousa e a práctica das leis é outra, non? Porque o Estatuto de Autonomía di ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. Xa parece un panfleto revolucionario, mira que é un estatuto raquítico na realidade, porque o é. Mas, no entanto, parece porque, claro, ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. Pois moi ben, unha familia que queira levar vou comenzar con máis suave, levar o seu neno, a súa nena, a unha estrela de cinema en galego non vai poder, porque somos a única lingua do Estado español na que non se estrella ningún filme na nosa lingua. E quero subliñar, porque eu sei no de cando fui presidente da mesa pola normalización lingüística. Eu falei con distribuidores de cinema, falei coa Warner, falei coa Luca Internacional, falei coa Buenavista, que é a distribuidora da Disney. Todas respondían que estaban dispostas a distribuir os cinemas en galego, igual que en catalán e en vasco, simplemente chegando ao mesmo acordo coa Xunta. E non era un acordo económico, era un acordo para que as dobraxes que despois ian emitir a TVG que se pudesen estar antes no cinema. Non custa nin 20 euros. É unha cuestión de mínima vontade. Entón,
ninguén pode ser discriminado. Ninguén pode ser discriminado por razón de lingua. E resulta que está o galego barrido en educación infantil das cidades, nunha situación calamitosa en infantil, prohibidas determinadas materias en secundaria, e determinadas carreiras universitarias tan fundamentais para a vida social, como medicina e enfermería, ten a mesma porcentaxe de uso que durante o franquismo. Que ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. Ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. Resulta que se eu pago o meu seguro do coche religiosamente, teño un problema co coche, chamo por teléfono, falo en galego, e pasoume aí atrás, que resulta que non, que lle podía falar en alemán, que lle podía falar en italiano, e en galego cortaron unha chamada. Se eu pago, ninguén podía ser discriminado por razón de lingua. Claro que eu estive uns anos traballando en Lisboa, e ao volver para aquí tiña que dar de alta todas as cousas de novo. Imaginade o que foi o calvario. Imaginade o que foi o calvario. A enerxía eléctrica, xa nada. E a señora que me atendeu dixeme no WhatsApp, e a partir de agora, por suposto, en castelán. Puxome en galego, pero efectivamente a partir de aí, digo, ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua. A empresa de telefonía móvil Vodafone corta chamadas se non estás no horario que teña unha persoa que atende en galego. E se non, pois, unha persoa para todos. Debemos de ser 5. Os que non, ninguén poderá ser discriminado por... É así, unha, e outra, e outra. Ninguén poderá ser discriminado por razón de lingua, e o único periódico que hai en galego está como está sen compras por parte da Xunta. En fin, dá unha carraxe. O problema é que acabamos como cando temos unha dor. Ao comezo non, doinos moito o brazo, e ao final, se non o coidamos, é unha contractura que acabamos sen darlle importancia, non? Até que ás veces imos ao médico e di, é vostede como anda con toda esta dor. Por que te habitúas? E un pouco a lingua estános pasando algo parecido, non? Exacto, e temos que tentar desnaturalizar esa... Mira, para mí o máis grande, bueno, que creo que dixo que é tremendo, é os cativos, os pequenos. O papel españolizante que temos na escola, é dicir, eu non só que, temos unha neta pequena, que sale da casa falando galego, e que ao cabo dun mes que vai a unha gardería ou que vai a unha escola, fala totalmente castelano. E non hai, é dicir, antes polo menos, observábamos o idioma, que ya teníamos unhas ideas, e íbamos á escola, teníamos que falar castelán, pero despois non teníamos ese idioma. Pero é que agora, non sei se coñeces moitos casos de niños pequenos, de 3 niños, de 4 niños, que falan galego. Só chegan á casa e que falan perden o idioma, na maioría dos casos. Que se fai con iso? E hai unha diferencia sustancial coa miña xeración, porque nós chegábamos a casa, puñamos a televisión e tiñamos un cable que tiña todos os debuxos animados en galego. Exacto, pero hoxe a cativada chega á súa casa e ten unha tablet con castelán. Para min ese é o problema do futuro. Claro, a miña xeración ainda se salvou por iso, porque tiñas un referente. Chegabas a túa casa, tiñas o Doraemon, tiñas o tal... Que nós falemos, pero vale, pero o futuro son os pequeninos. E os pequeninos, encima non teñen con que relacionarse nese idioma, de casa uno. Que fale galego, despois a relación con as outros castellanos. Pero falemos de sitios falabas antes de día, de língua ao mellor ainda se mantén. Pero xa as cidades en xeral. Pero sí, xa un borrazo, calquer sitio, que non escoites. Eu miro como se fose un animal raro, cando eu non fala ben galego, miro para ele. Sí, é unha situación... Entón, iso no futuro que vai ser. Sí, temos, efectivamente, é unha decisión política porque as escolas que a día de hoxe continúan a funcionar como unha maquinaria de desgaleguización, por tanto, unha maquinaria contraria aos intereses da propia sociedade. E iso é así. O propio secretario xeral da Lingua recoñeceu no Parlamento. Xa escapouselle, porque en realidad despois tentou corrixir, como porque dixo, sí, de que entren máis nenos falando galego na escola que saindo, iso é verdade. Pois é verdade. Que fai? Que fai? No, o que fai é potenciar isto. Mas claro, en xeral todo o entramado. Ti citábalo moi ben. Hai un dato que falábamos esta mañá no instituto, non? Que penso que é un dato que son destes divinos detalles, que pode parecer simpático. A televisión galega é a única televisión de todo o planeta Terra que tendo os dereitos de emisión en algunhas ocasións de Harry Potter, chegou a emitilo despois da medianoite. Non hai ninguna televisión no planeta, porque se un directivo dunha televisión ten os dereitos de emisión de Harry Potter, emite para que a xente o vexa. Non. Se non o fai, se o pongo... Claro, se o fai outro horario, despídeno.
din, non estás cumprindo co teu obxectivo. Como pode ser? Porque a idea é a mesma, é de non nos queda máis remedio, tivemos que compralo porque compramos xunto cas outras televisións, mas non vai a ser que axude, non? Unha das primeiras decisións de Alberto Núñez Feixóo cando chegou á presidencia da Xunta foi que os Teletubbies deixasen de emitirse en galego. Nese momento dixo que había que emitilos en inglés con subtítulos en galego. Non sei, vos viste os Teletubbies? Algúnas persoas, sí. Non, xa é. Mas sabedes como é, son así. Os Teletubbies son, non, digamos, para a nosa idade, pois vemos con cariño os nenos e as nenas que fiquen máis claros, un pouco aburridos, porque están durante 10 minutos, un coelliño, unha apertiña, o sol, son insufribles. Mais, teñen un poder hipnótico para os máis pequenos, para nenos e nenas que non saben ler. Porlle subtítulos. Claro, mas que sexa, de verdade non tiñan mellores decisións que tomar, que foi unha das primeiras, esa, e prohibir o... Que había un grande acordo de país que non tuvo ningún problema durante moitísimos anos, quero dicir, co propio Fraga. Sí. Só que os acordos con Fraga eran facemos cousas a condición de que nunca se cheguen a facer. Unha vez que o bipartito tenta cumprir coa lei e cos acordos, porque iso é moi forte, non é que chegasen aí cun programa de, non é de, hai estes acordos, imos comezar a cumprilos, porque mesmo na cuestión do ensino, había un decreto do 50% do galego, mínimo 50% do galego no ensino, que era un decreto que imitara por completo o que era o decreto nas Baleares, gobernando o PP, que se negociou punto por punto a súa actualización de acordo con outros acordos parlamentares para que a lei se actualizase, porque había unha nova lei estatal de ensino. Como neplanito de Fraga. Sí, e o PP participou directamente, eu seino, directamente, porque eu tamén andaba por aí, participaron nas negociacións, rebaixáronse cousas, porque eles dixeron que só asinaban se rebaixaban cousas, e dixe, pois para nós o importante é que este o PP dentro, e por tanto, se hai que rebaixar cousas, pois imos como país pouco a pouco tal. E en canto se aproba, dá unha rolda de prensa, participa o PP, reciben a chamada de Madrid de que iso non pode ser, e aí comezan a... non, é como en Casablanca, un filme que tamén tedes que ver, que é moi bo. Non, pero de verdade que é moi bo. E hai un pequeno spoiler, pero hai un policía que nun momento ordena pechar un bar dicindo é que aquí que escándalo que se xoga, e chega alguén e dille tome o diñeiro da súa aposta, non? E el garda o no peto. Pois un pouquiño é isto, non? Porque efectivamente começaron con esta escandaleira terrible, estas manifestacións contra o galego, e cando en realidade mudouse unha normativa que tan sequera se chegou a cumprir, non deu tempo tampouco a que se cumprise, non? Co cal era que nas hemerotecas que se chegaba a dicir unha señora de Vigo, portada del Mundo, dicindo que tiña que levar o seu fillo a Castela e León a campamentos de verán porque non podía aprender español en Vigo. Sí. Ano 2009. É que o mundo ao revés. E ainda, hoxe, por un lado, continuaban discriminando na práctica e ao mesmo tempo, como había a intención de que se cumprise, pois, nese sentido, claro, o PP é unha calamidade. É unha calamidade democrática. Como pode ser? Cando gobernaba no Estado español o señor do bigote, José María Aznar, ano 2001, aproban por unanimidade no Congreso dos Deputados e das Deputadas a Carta Europea das Linguas. A Carta Europea das Linguas é un tratado internacional que pasa a formar parte do ordenamento xurídico do Estado español e decide aprobar a Carta Europea co máximo de posibilidades de cada caso. A Carta Europea di que hai que fomentar o galego no ensino, que non se pode prohibir, que ten que haber como mínimo liñas optativas en galego en todo o ensino non universitario. Di que ten que haber mínimo unha televisión privada e unha radio privada que emita só en galego. Di que ten que haber intercomunicación entre Galiza e Portugal fomentada, porque a Carta Europea di a mesma lingua ou parecidas, o cal xa non solucionan o debate, a mesma lingua ou parecidas. Di todo isto. Cada 3 anos un comité de expertos e de expertas avalía se se cumpre ou non se cumpre a carta. Sempre din que aquí non se cumpre. Din que non pode ser que non haxa a garantía para usar que a Administración Xeral do Estado
o galego, cos problemas cos xulgados, que non haxa todo isto que vos digo, e din que o decreto do galego, o decreto mal chamado plurilingüismo, o decreto contra o galego, que incumpre a Carta Europea. Cada 3 anos din iso. Escapas hecho o detalle que cando se aproba por parte do goberno de Aznar hai presións de CIU e de PNV para aprobar e nunha negociación presupuestaria, claro. Claro. Pois queda todo no papel Claro. e non pasa absolutamente Sí, nada. sí, mas non, el cando lle interesaba a lei de política lingüística de Cataluña non a mandou ao Constitucional por algo, non? Porque senón... En fin, mas fiquemos co bo. E vos diredes, que bo é isto, non? Que é un pouco... na cuestión que dixías, é certo que nos doi, é o que máis nos doi. Non hai nada máis grave que iso. Eu, de feito, penso, é algo que estou insistindo tamén, de que era importante socializalo, porque a imensa maioría da xente, mesmo xente que non fala galego nunca, ou case nunca, ama o galego. Isto é unha fortaleza moi importante. Sei que é contraditorio, porque dis, se tanto amas o galego, pois, por que a xente que non dá o paso, pois, por que non encontra os espasos? Mas se os encontrase, daría o paso. En Vigo, como pode ser que o BNG sexa a primeira forza das autonómicas en Vigo? Non, por diante do PP, por diante do PSOE, por que? Moita xente que nunca fala galego e sabe perfectamente cal é o programa político do BNG, non o descoñece. Mas é xente que non falando galego si se sente identificada co galego. E si desexa que se promova entre outras cousas. Claro, eu aí Entre teño outras... discrepancias. Non, pois eu douche datos. Cando no ano 2009 estimulan unha consulta porque queren acabar co decreto anterior do 50% en galego, fan unha consulta nas familias preguntando que linguas queren nas escolas. É unha consulta falsa, unha consulta que en realidade os datos exactos non os sabemos, tardouse non mesmo se un mes ou 2 meses en coñecer os resultados, cunha empresa de Valencia que o xestionou, non que viva Valencia, entendedeme ben o que quero dicir. En fin, e mesmo así os datos daban que, por exemplo, unha de cada 3 familias da cidade de Pontevedra querían o ensino plenamente en galego. Unha de cada 3 familias de Pontevedra fala galego. Non, mas isto é moi importante. E o propio PP, cando voltaron á Xunta, son cuestións de matiz, claro, mas cando voltaron á Xunta, eles nun começo eran introducir o español no Parlamento galego, non sei se vos lembrades, as campañas da Xunta começaban en español, varias delas, e moitas destas cousas foron recuando. Seguen facendo as cousas lesivas, mas sen crear conflito, porque tamén non esperaban a mobilización de Queremos Galego. Eu tamén non sabía que ian ser tan masivas, eu tampouco sabía. É que xente mesmo falante de español veo as mobilizacións. Iso tamén hai que telo presente. É algo que dicían no PP e hai que escoitalos. Era que se decataban de que o galego tiña a analoxía, polo que me comentaron os xornalistas era deles, e teñen razón. Niso teñen razón. A analoxía que facían era co agro. Do mesmo xeito, que representa hoxe o agro no conxunto do país? Moi pouco. Na economía galega non representa o que representaba cando eu era neno, ou cando era mozo. Non o representa en poucos anos. No entanto, se hai unha tractorada, xente que non ten nada a ver co agro, xente que lle tocan o corazón, xente que lle tocan algo que identifica. E coa lingua acontece algo semellante. Xente que pode non usala, se ve unha política agresiva, reacciona, porque di, es nuestra lengua, la lengua de mis abuelos, ou cando veo das tanxugueiras no TikTok a rapazada que puña es nuestra lengua que nos la enseñan en la escuela. Claro, isto non, é moi contraditorio, moi contraditorio, mas significa que esa xente é xente que nun proceso de normalización remaría a favor, ou estaría a favor. Despois, ollo, do galego, cando a xente di tamén, é verdade que o galego perdeu falantes e está perdendo falantes, mas ollo, pasar do español ao galego non necesitas un doutoramento. O galego pode aprenderse, e sen tomar complexos vitamínicos, que iso tamén é importante no presente, que se estamos así como estamos, con toda esta política en contra, como estaríamos? Segundo isto, o galego tiña que desaparecer, e aquí estamos.
unha tardiña que non chove, reunidas e reunidos aquí pola lingua. E por último, eu quería subliñar tamén o seguinte, que é o que máis nos doe, sen dúbidas que é o que máis nos doe. Eu penso que era importante socializar isto, de que houvese, pois, por exemplo, unha campaña de vídeos de nais, de pais, falando dese problema, de que esta xente que ten o galego no corazón e aínda non o ten na boca, que saiba o que está a acontecer. Porque moita xente non sabe o que está a acontecer, non saberá polo que sexa, mas eu penso que era importante por un lado socializalo, e despois por último, aínda que non sexa suficiente reconfortar, a lingua dunha avoa querida, dun avó querido, dunha nai querida, dun pai querido, iso non é calquera cousa. Poderase perder un tempo, mas iso non é calquera cousa. Non é. Iso é fundamental para estruturar a vida dunha persoa. Sei que doe, mas iso non é calquera cousa. Un Carlos Callón optimista, así que nos vamos tamén con ese optimismo vital que nos intenta así irradiar. Mas un optimismo advertido, Non, aprendemos con persoas como a ti que iso non vai ser así. A miña fillada fala castelán na escola, pero con nós dices en galego, sobre todo se é para pedir. Se non hai unha política de inmersión lingüística desde 0 anos, Está claro. para min é a única opción de recuperar, vamos a recuperar e manter os niños malnotalantes que ao final serán os futuros mozos para recuperar. Quixera ser optimista. Pois temos que ser. Sí, mas o propio Castelao, non? No momento en que voltou da Arxentina, pois falaba a lingua do apelido. O padriño díxolle que esta foi lingua de reis, ten sentidiño tal, e aí Rosalía de Castro tamén, non? E obviamente pola súa situación vai a paso de Rosalía de Castro. Cantas Rosalías e cantos Castelaos temos aínda entre nós que van dar ese paso, que poden non partir de ter como primeira lingua o galego ou abandonala durante un tempo da súa vida. Pois estas propias tanxugueiras, o efecto tanxugueiras. Vamos a quedarnos con eso. Exacto. Hay que existir a esperanza. Graciñas a todos e a todas.